Campo de San Lázaro, este o voso rival da vindeira fin de semana, o Barbadás gañou o Bergantiños por 2-0, o 0 marcado por Rodri e o 0-2 anotado por Rubén Rivera. A vosa principal alternativa, Iago? Bueno, eu creo que hai moi bons equipos. O que está claro é que o segundo clasificado é o Bergan, un equipo feito para ganar a Liga, ademais eles sí que o din sin pelos na lingua, non? E que teñen xogadores pois, bueno, pois como Rubén Rivera, non? O gol que acabamos de ver. Dentro de 15 días, como ti ben dis, pois xogamos contra eles, esperemos pois que sigamos ca dinámica positiva, sobre todo na casa, e se podemos pois deixar algún colchón máis de puntos entre os dous, pois mellor que mellor. Pois aí estaba ese partido que acabou con 0-2. Outro equipo